E ti grita todo o que poidas pedindo socorro, para que veñan os cazadores e o leven. Fenomenal. Abuiña, que ollos máis grandes tes, para verte mellor. Abuiña, que orellas máis grandes tes, para verte mellor. Abuiña, que boca máis grande tes, para comerte mellor. Agora tiramos na piscina olímpica e ti grita todo o que poidas pedindo socorro, para que veñan os cazadores e o leven. Liberar a Lobiño agora mesmo. Todos somos testemunhas dos malos tratos que lle fixeches ao pobre Lobiño durante moito tempo. Merecedes un castigo. A auga con elas. Imos darlle un bo remollón por esas malas e violentas. Non, por favor, a piscina non. Non o fagades. Seríamos igual que elas. O mellor que podemos facer é reprocharles o seu comportamento e exixirles que pidan perdón a Lobiño. Logo vos que nos perdoades a todas. Eles por ter tan malas ideas e eu por protegelas. Está ben, perdoámosles, pero exiximos o vosso arrepentimento inmediato e a promesa de non volver a facer máis. Sí, pedimos perdón a todos. Non a nós, senón a Lobiño, ao que fixese de sufrir enormemente con todo o que martiriza e aproveitarse dos animais. Pedídelle perdón agora mesmo. Perdóanos, Lobiño. Non o volveremos a facer. Quedarás a vivir aquí. Por min, estades perdoadas e non por canto tempo. Pide do número. Chiña, deu unha dentada, pero, en fin, teñamos a piscina. Déjeme ao lobo feroz, ao lobo, déjeme ao lobo feroz, Arrepentíronse das accións cometidas Carapuchiña e a súa avoa? Foi tan mala Carapuchiña e se confabulou a Abuiña con Carapuchiña? Tal vez todo isto foi inventado. Será verdade o conto que sempre nos contaron? Se este conto che gustou, en calqueira caso, elixe a versión do teu agrado e convida a presencialo o teu veciño do lado.